Comparecencia donde vamos a presentar un vídeo promocionado e impulsado por ASEI para visibilizar sobre a importancia da vacinación en enfermos crónicos. En realidade, creo que todos estamos de acordo, todos e todas estamos de acordo en a importancia da vacinación en todos e en todas, non? A vacinación como elemento fundamental para poder salir desta situación pandémica que nos ten preocupados e en moitos casos con resultados fatales dende fai máis dun ano. Por lo tanto, o primeiro que hai que decir é que a vacinación é un elemento fundamental, un elemento incluso de solidaridade, porque non só é bo para quen se vacuna, sino que é bo para todos os que o rodean, non? Pero no caso dos enfermos crónicos, os que somos enfermos crónicos, esa necesidade de vacinación é moito maior. E ante noticias confusas, ante esa gran nebulosa que a veces de bulos e de informes contradictorios que rondan por todas partes, é bo que asociacións do prestixio de ASEI pois axude, que colaboren con este tipo de iniciativas, este tipo de vídeos donde salen ou saímos algunhas personas transmitindo a necesidade de vacinarse. E na parte que nos toca, dende o Concello de Pontevedra, dende as Concellerías de Saúde, de Actividade Física e Saúde e de Benestar Social, tamén queremos poñer o noso gran de area na comunicación da importancia que ten hoxe en día vacinarse. España, o conxunto do Estado español vai ben na vacinación, con máis de xa de 7 millóns de personas coa pauta completa e con unha vacinación que vai a alcanzar xa as persoas entre 40 e 50 anos a partir do mes de xuño, pero necesitamos concienciar todavía moito a xente da necesidade de pasar pola vacinación. Necesitamos que a xente, esas personas reticentes, esas personas que por unha mala información ou por unha información a veces escasa teñen medo, necesitamos convencelas de que o medo é a pandemia, non a vacinación. A vacina é a solución ou ao menos parte da solución. Por lo tanto, gracias a SEI e a todos os que colaboraron por esta iniciativa que nos parece interesantísima e importantísima, e animar a todo o mundo, sobre todo os que somos enfermos crónicos, a vacinarse canto antes e entre todos salir desta situación de pandemia que evidentemente xa fatiga moito. E pola miña parte nada máis. Ángela vai vos explicar ahora en que consiste o vídeo. Sí. Bo día, moitas gracias por estar aquí a acompañarnos. Comentar o que decía Tino, insistir en tema das enfermedades crónicas. E nós este ano, como non podemos facer actividades constantes, porque aínda, bueno, pois al ser crónicos temos medo a estar en grandes sitios e poder contagiarnos por la medicación que tomamos. Entón, falando, tivemos a idea de fomentar a vacunación, porque atopamos o que decía Tino anteriormente, o tema de que moita xente busca e atopa información errónea e nos chegan cosas como, ides a reíros un pouco, porque cosas como Pfizer, que é a vacuna galega, porque le sonaba galego. Despois, xente que chegaba e decía: "Ah, pero es que non me vacuno, porque claro, se me dá cualquier cosa", e entón nos, dentro internamente, si mandamos un mensaxe tranquilo con un profesional de la saúde de arriba de Montecelo, Daniel Carpio e a unidade, donde nos le decíamos tranquilamente a todos: "Si nos poñemos biolóxicos, si leedes o prospecto, ides a caer de medo". Entón, falando con a unidade, se fixo este vídeo donde aparece a unidade informando de que el día mañán é día das enfermedades inflamatorias intestinais, aparece a unidade donde explica o recoñecimiento acreditativo de fai 2 anos e que cada vez hai máis unidades, e tamén informa da importancia da vacina. E a partir de aí contamos, bueno, con o Concello, gracias a Tino e gracias a Marcos, as dúas concellerías, por apoiar a iniciativa, e contamos con distintos personaxes e persoas públicas, sobre todo contamos con xente de Pontevedra, da hostelería, do comercio, para que apoyaran esta campaña e dixeran: "Sí, me vacuno". Por un simple motivo, porque tamén eles, nós estuvimos vetados. Porque non tiñamos establecimientos onde poder ir ao aseo. E entón, durante a pandemia se pasou moi mal xente que non salió, e entón queríamos tamén este vídeo pequeno facer unha homenaxe e un recoñecimiento a todos os colectivos de Pontevedra e entidades que han colaborado con nós. E por nosa parte, nada máis, que nós si nos vacinamos. O sea, que, si queres, Marcos ou... No, por Marcos, pecha. Vamos a poñer o vídeo, sí. Ah, bos días. Nada, un poquinho recalcar o que comentaba Tino e Ángela, non? Non hai que terlle medo á vacina, o que si hai que terlle medo é a este COVID que nos leva xa máis dun ano encerrando nos nosos fogares, nas nosas casas, cambiou totalmente a nosa forma de vivir e de disfrutar, non? Estamos todos aí desexando xa que acabe un poquinho, pero é certo que a única maneira que hai hoxe por hoxe de acabar con esta pandemia é o tema de vacinación, non? Entón, por eso que non hai que terlle medo, solo hai que ver as caras dos que xa están vacinados e os que non, que levan totalmente, cambian a súa forma de vivir, por así dicirlo, volven un pouquiño á normalidade e pouco máis que comentaros, non? Animarvos a todos cando sea o turno da vacunación e pouco máis. Poñemos ahora o vídeo, non?, para que vexades un poquiño toda a xente que interviu nel. E nada, despois comentamos se queredes. Hoy se celebra el Día Mundial de la Enfermedad Inflamatoria Intestinal, que incluye la enfermedad de Crohn y la colitis ulcerosa, y que son enfermedades crónicas del tubo digestivo y que afectan de forma marcada la calidad de vida de los pacientes. Es importante celebrar el día de hoy porque de alguna forma estamos visibilizando la enfermedad y a los pacientes que la sufren, pero también es importante recordar que nuestros pacientes sufren las consecuencias de la enfermedad todos los días del año. Desde la Unidad de Enfermedad Inflamatoria Intestinal del Complejo Hospitalario de Pontevedra llevamos años trabajando para prestar la mejor asistencia posible a nuestros pacientes y mejorar su calidad de vida. Hace 2 años recibimos la acreditación como unidad de excelencia y afortunadamente cada vez hay más unidades a nivel nacional y en Galicia que están consiguiendo esta acreditación. Pero el conseguir este sello no es suficiente y nosotros seguimos trabajando día a día para tratar de incorporar mejoras a la calidad de la asistencia que ofrecemos a nuestros pacientes. La única forma que tenemos de superar esta pandemia es mediante la vacunación. Las vacunas que disponemos actualmente son eficaces y seguras y son recomendadas por todas las sociedades científicas, incluyendo la Sociedad Española de Crohn y Colitis Ulcerosa y la Sociedad Gallega. Por ese motivo, nuestra recomendación es que todos os vacunéis. No hay ningún riesgo aumentado en pacientes que tienen enfermedad de Crohn o colitis ulcerosa o que están bajo tratamiento inmunosupresor. De hecho, se recomienda que completen la pauta completa de 2 dosis en aquellas vacunas que lo requieren. Desde la Asociación de Enfermedades Inflamatorias Intestinales, recordar que el día 19 de mayo es el Día de las Enfermedades Inflamatorias y que son el Crohn y la colitis y son enfermedades crónicas. Estamos todo el día con la misma patología, no solamente el día 19 de mayo. Por eso, y ante la situación que estamos viviendo con el tema del coronavirus, nosotros sí nos queremos vacunar y invitamos a vacunaros, pero también agradecer a todas las personas que participan en este vídeo y otras entidades también que colaboran con nosotros. Desde las 6 sí nos vacunamos. Un bico. Una vacuna puesta a tiempo y el virus escapa en un momento. Por nosotros, por vosotros, vacúnate. Por mi propia salud, pero sobre todo por la salud de los demás, por las personas a las que quiero y por las personas a las que ni siquiera conozco. Yo soy solidaria y me vacuno. ¿Y tú? Por mi propia salud, por la salud de todos los demás, por un deporte sano y seguro, yo me vacuno y os animo a que os vacunéis. ¡Vacúnate! Yo, por una cultura y un tiempo libre seguro, me vacuno. Yo me vacuno por un deporte seguro. Por una pronta vuelta a la normalidad para todas y todos, y en especial apoyo a las personas más vulnerables, yo me vacuno. Por responsabilidad comunitaria, yo me vacuno. Queremos una universidad segura. Yo me vacuno. En nuestra mano está acabar con la pandemia. Yo sí me vacuno. Vacúnate, vacúnate sin miedo, vacúnate por ti, por tu familia y por todos los demás. Es el arma que tenemos y vacúnate con alegría. Por una hostelería segura, un comercio seguro y una sociedad segura, vacunarse es la mejor opción. Como enfermo de Crohn, yo me vacuno. Y desde la asociación ASEI animamos a que todo el mundo se vacune. Yo me vacuno por el bienestar de toda la población. Yo me vacuno por ellos. Yo me vacuno por autoprotección y solidaridad. Yo me vacuno por un turismo seguro. Por una terapia grupal musical, yo me vacuno. Por un comercio seguro, yo me vacuno. Por ti, por mí, yo me vacuno. Animaros, yo ya lo hice, ya me vacunaron la primera dosis, ahora esperar a la segunda, pero repito, la vacuna es la solución. Por lo tanto, animaros a que lo hagáis. Por un deporte seguro, vacúnate, vacunémonos. Yo, como paciente crónica y que tengo varias enfermedades raras, sí me vacuno, para protegerme y para que os animéis todos a hacer lo mismo, protegeros. Yo sí me vacuno. Yo sí me vacuno, aunque seamos los últimos. Bueno, desde ASEI agradecidos a toda esta gente que participó en el vídeo y creo que es una iniciativa muy bonita y que va a animar a la gente a que se vacune, que es lo importante, ¿no? No solo nos cuidamos nosotros, sino el entorno. Muchas gracias y buenos días. Todo claro. Todo claro, ¿no? Claro, nos vacunamos todos luego, ¿no? Pues nada. Que compartáis el vídeo. Eso. Sí.